Un campo maldito nesta campaña do final do Atlético. Ali perderon xa o Coruxo, o Montañeiros e o Dépor. Eu penso que dos galegos só gañou ali o Lugo. Este era o primeiro tanto do partido, adiantábase o Celta B con tanto de Mateo. Pero quen ia decir, Chicho, despois, sí. 5 tantos do Atlético de Madrid B, xa dicimos, campo complicado pros galegos nesta campaña. É a gran cantada da xornada, esa do porteiro do Atlético de Madrid B. Bueno, hai unha en terceira despois que xa verás, que tamén merece a pena vela, pero desde logo na segunda. Despois este penalti que ya subían na contra do Celta B, penalti de Víctor Vázquez, non é penalti, trabucase o árbitro, e a partir de aí xa o carrusel de goles do Atlético de Madrid B. É difícil explicar o baixón na segunda volta do equipo vigués. Sí, porque estaba arrasando na primeira, aí sempre nos postos de ascenso, que hasta permitíndose tutear aí o Lugo. Despois chegaría pouco máis tarde ese tanto 2-1 de Regalón. Eu creo que aí se empezaron a cruzarse os cables definitivamente o Celta B, xa máis adiante na segunda metade do tanto de Borja. Sí, porque que recibiu 3 goles en só 10 minutos. Tamén é certo que Paco Herrera nas convocatorias do primeiro equipo vaille restando xogadores a Milo, faltaba Víctor Fernández neste partido. O 4-1 foi de Hermosa, nesa acción completamente desbordada a defensa do Celta B, que xa dicimos que a ver se remonta nese treito final de temporada, porque estaba pasando realmente mal nestes últimos partidos. E o tanto final do partido que sería obra de Míguez.